Pois o meu libro favorito é Memórias dun Neno de xa que me chamou moita atención o libro, pola historia que nos conta. É, a miña última lectura foi o último libro de lectura obligatoria de galego. É, o libro de Memórias dun Neno de recomendo moito xa que vai vos chamar moita atención, é un libro adecuado ainda para a nosa edade.